Boas estresadas, somos Santi e Alberto e voltamos unha vez máis que a sección non se estresen. Nesta ocasión, pensamos en volver a falar outra vez sobre a diversidade. E collemos o coche e as mascarillas e marchámonos a Nápoles, xa, Italia, e non precisamente para comer pizza. Aquí falaremos dos femminili, que son persoas que nacen biolóxicamente homes pero o seu rol social é recoñecido para as mulleres, como noutros vídeos poderon ser as burdexas, os gigras, os muxes, os faafine e os omediz. O igual que está a suceder que as burdexas en Albania, os femminili están a punto de desaparecer. A palabra ven do italiano femmina, que significa muller, e do sufixo masculino elo. Por tanto, femminili. Outra das similitudes que ten as diversas diversidades culturais é que están sustentados por un mito. A historia ven bastante a seguinte. A Virxe María, coñecida como Mama Xabona, rescatou da morte o 2 de febreiro de 1256 a unha parella de homosexuais. E diredes vos, contame algo máis porque me quedo corto. Vale, pois iban paseando pola calle esta parella e anse dando mostras de cariño, bicos, abrazos, e a xente pola rúa enfadouse, quitoulles a roupa e a todos os desnudos a un árbol. Facía un frío de carallo e esperaran que morreran ben de frío ou ben comidos polos lobos. E a Virxe María colleu e dixo, guá, que eran ese mogollón e tal, e abriu o ceo para que apareciese o sol e non morreran conxelados. E desde ese día lle veneran a Mama Xabona. Algo irónico é que os femminili son afectados pola familia, o que non ocorre cos homosexuais. E cal é o seu papel na sociedade? O tradicionalmente asignado ás mulleres, é dicir, o cuidado das crianzas, das persoas maiores e da veciñanza e a realización das tarefas do fogar. Un dato curioso é que, segundo a doctora Marinela Niano Borruso, considerase que traen boa sorte. De feito, para que vexades que realmente hai unha aceptación, realizan diferentes actos públicos aos que acode todo o mundo, como poden ser o bautizo, a boda, que se conoce como esposalizio, ou a figliata, na que simulan un parto, incluso cos seus dolores e contraccións. Para rematar, cada 2 de febreiro, coincidindo ca Candelaria, celébrase a Juta de Femminili, no que rinden culto a Madonna Nera de Montevergine. E ata aquí o vídeo de hoxe, esperamos que aprendese desmoito e marcho que teño que marchar. Chao!